20 comercios de Ribeira participan nunha nova edición de Tendas á Rúa o sábado 14 de suyo e a partir do lunes, medio cento de establecementos participarán na semana Bien Mare Dorneiro. E comercios de Ribeira sacarán os seus produtos á Rúa o próximo sábado día 14 de suyo nunha nova edición de Tendas á Rúa. Os establecementos instalaránse na Praza do Concello de Ribeira onde estarán acompañados de música e animación ofrecendo os seus produtos con grandes descontos que se vai celebrar este sábado, 14 de suyo, e vai ser de 10 a 3 da tarde. Esta vai ser a súa sexta edición e, e neste caso, imos contar con 20 establecementos onde están representados diferentes sectores, como pode ser o textil, eh, zapatos, roupa de nenos, e, complementos, etc. Eh, o horario vai ser de 10 da mañan a 3 e vai estar amenizado por, unha, por música durante todo o evento. Eh, o que animamos é eh, a, a toda a xente de Ribeira, animamos tamén a xente que nos visita nesta época para que veñan eh, a, a mercar, porque en todos eles vai haber grandes descontos que en algúns casos van a chegar ao 50% ou ainda máis. Este ano, por primeira vez, o Pequeno Comercio de Ribeira participa na primeira edición da Semana Vianmare d'Orneiro, en colaboración coa Confraría da Dorna. O evento consiste no reparto de rifas coas compras realizadas no comercio local entre o 16 e o 24 de suyo para participar no sorteo de packs d'orneiros, suadoiros e mesmo entradas para a CEA de Gala. Trátase dun sexto da confraría da Dorna para agradecer a implicación do comercio local na festa. Con esta semana, via Mare Dorneira agardan que se incrementen as vendas no comercio de proximidade. Eh, esta campaña trata de apoiar ao pequeno comercio mediante o sorteo de produtos doados pola cofradía da Dorna. CEAS, eh, PACs Dorneiros, invitacións ao baile de gala e, como non, sudaderas Dorneiras, que quen non mercou aínda a súa teñen a oportunidade de facerse con unha comprando nos comercios participantes do 16 ao 24 de suyo. Con isto que pretendemos é eh, incentivar as compras do pequeno comercio que colabora coas festas locais. Dende a confraría da Dorna van decorar as rúas e realizar actuacións nas rúas de Santa Uxía. Cabe lembrar tamén que está en marcha o concurso de escaparates da Dorna durante estas semanas.